xente, benvidos unha vez máis aquí ao radar de Rincón de Daniel, que son eu. Nunca digo esta presentación así, non sei que sei. Bueno, xa estou un pouco atolondrado, xente, non pasa nada. Benvidos a un novo programa número 37 desta quinta tempada. Un programa que tiña moitas ganas de facer. Xa levamos un tempo xa aí mirando de facelo, un tempiño aí charlando para poder coincidir. Por fin coincidimos desta maneira e é dos que me gustan por unha razón, xente, porque sabes que a filosofía desta canle principalmente é falar de proxectos emerxentes, de proxectos que están comezando, de proxectos que están dando os seus primeiros pasos, e este, precisamente, é un proxecto pues, que está dando os primeiros pasos, un proxecto emerxente, ainda que cada vez odio máis a palabra emerxente, me parece que é unha palabra que estamos usando moi malamente, porque, bueno, igual lles pregunto a nosas convidadas a ver que opinan desto. E unha conversa que tamén que me fai ilusión porque unha delas xa é repetidora, aínda que desta vez a facemos por videochamada. Eu tampouco estou no lugar onde estivemos daquela vez, pero, bueno, a primeira xa fora por videochamada, a segunda foi presencial, que fora con outro proxecto, e agora volve con outro terceiro proxecto, o sea, é a tripitidora que ven cada vez cun proxecto, así que está moi ben. Xente, ides ver xa en pantalla, porque hoxe están con nós Lisca de aquí, vos non marchedes público, por favor. Como estades? Moi boas. Boas. Hola. Rímonos moito co de tripitidora, verdad? Eres tripitidora, pero tienes como esta xente que quere poder ir aos sitios, se oculta, se disfraza para poder aparecer outra vez, é como, vale, non sei se me vai chamar outra vez, vou con outro proxecto e así xa. Cambio de gafas, aquí non pasou nada. Pero, joder, Lisca de aquí xa tedes dúas cancións publicadas en Spotify, se non me equivoco, xa un bo feixe de concertos feito. Como está sendo estes comezos do grupo? Pois... Quen vai? Foi gracioso porque tivemos como un doble comezo de tocar uns concertos, despois parar, componer, tal, foron como varias etapas, e agora, a finais de 2025, foi cando empezamos a volver aos escenarios con un set que sí que nos representa, porque o mítico que se di nas bandas que están empezando de encontrar o noso sonido. Estamos aínda no proceso, pero estamos moito máis cerca, eu creo. Entón está sendo bastante guai, estamos pasándolo moi ben. De feito, vimos de ensayar e foi super divertido, en plan, aí cambiando instrumentos, cousas, actuando de todo, permitíndonos xogar un pouquiño para montar, eu que sei, cousas que vagan a pena tamén para nós, non só para o público. Sí. Que eso é importante, non? Sempre ti mesmo e o Pablo xa falamos moitas veces, é unha cousa moi común aquí nas conversas, pero pasalo ben, que ir a ensayar non sexa un sufrimento, que sexa pasalo ben, que sexa disfrutar, que sexa incluso moitas veces máis que preparar cancións, máis que darlle voltas ao setlist, máis que facer cousas, senón simplemente xuntarse aí para así, pues, compartir tempo, que imagino que, bueno, ti xa tedes esa experiencia tamén, non sei o resto se tes algunha experiencia en outras bandas, pero disfrutar como base, non? Sí. Se queres teñas algún grupo aí... Pues, bueno, máis ben xuntábame con rapaces de instituto para tocar, pero tampouco... Pero sí que é complicado a veces como que... Por exemplo, antes tiñamos unhas cancións que non eran tanto como que estábamos buscando o noso estilo e pois costou un pouco, en plan, como encontrar algo que nos gustara a todos, porque ao final, pois, somos 4 e cada unha ten os seus gustos, non? Claro, é que eso, Paula, decía ti eres tripitidora, pero aparte outro proxecto 2 personas, agora 4, sí que é verdade que o de 4, o de ser 4 non é complicado, porque aínda que podes ter os mesmos gustos musicales, aínda que podes ter un pouco a mesma idea de como queres enfocar todo, claro, son 4 visións, 4 momentos vitales, 4 circunstancias temporais que claro, xuntar todo... quizás o máis complicado que está sendo agora mismo, non? Xuntar todo e xuntarnos nós. O sea, iso xa é complicado, estivemos cunha racha de traballo, estudio, de repente unha podía polas mañás, outra pola tarde, entón non conseguíamos xuntarnos as 4, entón foi, eu creo que o máis complicado de ter unha banda con varias persoas é os horarios e cadrar. Xa os gustos podese debatir ou o que sexa, pero se non podes estar no local,
é bastante duro. Pero sí, a min é unha cousa que quero facer só este apunte de, claro, estiven como o meu proxecto en solitario, como proxecto de outra persoa no que eu axudo, pero é que aquí é unha das 4 voces que son cada aquí. Entón, como, para mí foi unha forma moi nova de estar nun proxecto, que como, vale, sí, o sea, aquí son a máis, maioría, tal, entón como que a veces unha se tiene que fastidiar porque a súa opinión non dá, ou de repente consigue convencer o resto, entón como toda esa dinámica de hai que ponerse de acordo. Entón, sí. Eso tamén está moi ben o de ser 4, porque ao final, tendo cada unha a súa opinión e cada unha o seu gusto, ao final, pois cada unha aporta unha cousa diferente e máis... Hai máis variedade de ideas que se todas tuéramos o mismo gusto exactamente, que sería todo pois, como unha copia de varias copias diferentes. Sí. Sí, ademais agora que empezamos como a xa atopar o que nos gusta, mola cando estamos no ensayo e está salindo algo que nos está gustando que como non paredes. Sí, non paredes que vai ben. É por aí. Volvo a preguntar isto máis adiante, un pouco máis en profundidade, non? Como está sendo, pois, tempo a compoñer, como está sendo precisamente isto, non? Que tamén, pois, encontrar o estilo, como dicía, de ser o que máis costa. Hubo ese doble comezo, non? Ese comezo, ese un pouco ese impasse, volver a comezar, pero que foi un pouco o que vos provocou xuntarvos, porque claro, en de por riba das 4 solo 2 persoas tocabades antes, tivechedes cousiñas, pero que é o que vos fixo de, veña, vamos a empezar a simplemente tocar, e depois non sei se había idea de xa un grupo un pouco máis profesional, vamos a poñelo entre aspas, pero que foi esa semillita que empezou todo? Creo, o sea, corrixídeme, pero como eu empecé a dar clases de batería no centro Xove e necesitaba xente. Entón, claro, foi como, necesito xente para tocar. Entón veu Belén, que cantaba, coñecida de teatro, entrou a antiga vocalista Lidia, e foi como, vale, estamos aquí. Vamos xuntarnos a ver que sae. Pero eso era literalmente moi aleatorio, que creo que foi como, esa era unha banda destas de, vamos ver que pasa. Sí, de juntaros e ya está. Cando se xuntaron Jazz, que tocaba tamén no centro Xove, entón foi como, unha guitarrista, e Alicia, que daba clases de baixo con Torroncho, Sí. que coñece a Guille, que do centro Xove, o sea, como, por contacto e contacto, teño unha baixista que quere banda, e eu, que se veña, entón, como que xa, fomos aí, e aí seguía sendo unha cousa bastante de ir probando, ir tal, e creo que no momento de tomárnoslo máis en serio, foi cando encontramos que queríamos sonar dunha certa maneira, que foi tamén esa pausa, ese renovar repertorio, como de parar e decir, vale, espérate, estas cancións que estamos facendo non soan a nós, o sea, non nos gusta tanto, entón vamos a renovar. Pero creo que foi eso, non? O sea, Sí. se me deixo algo. E darlle mención especial a María do Centro Xove porque non nos coñecíamos entre nós, claro. Sí. O sea, aquí, bueno, non sei se vos igual vos coñecíades de antes, de vista Nada. tal. Eu nada, nos íamos xuntas a teatro, pero levábamos 2 clases cando nos Sí. xuntamos por primeira vez, o sea, fixémonos amigas a raíz do grupo. Sí, vou facer así o espazo de o Centro Xove de Creación Cultural na Almáciga, en Santiago de Compostela, que teñen locais gratis que é unha pasada, o sea, foron medrando a medida que nos estamos sabendo, entón como que de repente mellor equipo, mellores condicións, está sendo moi igual. Entón, eso, darlles unha aperta dende aquí de seguir facendo o que facedes porque realmente a Lisca de aquí naceu do Centro Xove. Sí, sobreviviu a base deso, porque se nos temos que meter nun dos nosos pisos de estudiante coa batería. Que daquela se non tiña batería, Claro. Tocando na mesa. Non podría ser, con veciños e tal, sería imposible. Sí. É que xustamente quería, mira, iba eu incidir no Centro Xoven, era unha das poucas preguntas que eu tiña preparadas, non sabía que fora tan vital realmente no grupo, porque claro, xa a vos axudou a xuntarvos, a dar unión entre unha cousa e outra, pero que, como dicías agora, o Centro Xove para vos e para moitísimos proxectos, para moitísimas xente que está en Santiago, joder, aquí falábamos fai unhas cuantas conversas xa bastantes cun grupo de Lugo, con Beach Avenue, por exemplo, e nos dicían que un dos grandes problemas que tiñan en Lugo, por exemplo, en Lugo e en moitas cidades, pero neste caso era non ter onde ensayar, non ter a posibilidade de ter un sitio onde poidas, porque ao final ti tocas a guitarra un pouquiño, pois estás nun piso, podes máis ou menos tirar pa diante, pero claro, unha vez que metes unha batería, unha vez que metes caña de rock, porque ensayas ti ca tua guitarra, non é máis fácil, pero xa queres ensayar cun equipo completo, claro, ti nun piso a xente pode aguantar un día, pode aguantar 2 días, pode aguantar media hora, pero inevitablemente a xente te vai dicir, oye,
joder, parade xa. E ter un sitio que xa non solo onde poder ensayar, onde poder tocar, senón onde poder ir a xuntarse que, joder, me parece moi necesario comentalo e darlle o valor que ten. Sí, e agora, de feito, están, o sea, cada vez máis é un factor cultural importante en Compostela a nivel de hai festas, sempre, o sea, como que hai un espazo no que actúan bandas do Centro Xove, por exemplo, estiveron Ginkgo Biloba e Patrick nas festas do Apóstolo, despois que si na 8 de marzo cando fan festas, o sea, como que sempre está esa cousa de que onde sexa que haya música en Compostela, vai haber un par de concertos do Centro Xove. Hai moitos proxectos que están empezando agora, bueno, nos levámonos moi ben con Chisqueiro, Patrick, With Noise, o sea, de feito fixemos un festi con bandas de ali, rollo, vale, vamos a facer algo por a nosa conta, pero sen olvidar que queremos moitísimo o Centro Xove, pero como de dar posibilidade de concertos que nós non teríamos tocado nas festas de San Pedro senón, ou cousas así, ¿no? E xa non só eso, porque cando queres tocar nalgún sitio que non estén organizando o Centro Xove, tamén che prestan o material, polo feito de ensaiar ali e facer as formacións, deixense levar equipo, que nós, a ver, eu se teño que poñer do meu sueldo para pillar monitores, amplis, non sei que, eu non podo tocar ningún sitio, como non vayamos en versión lisca daqui acústico, pero, claro, o sea, non é só o que organizan, senón tamén o que facilitan que ti xestiones pola túa conta, que senón sería imposible. O sea, que ata te facilitan equipo. O sea, non é só ter un lugar onde tal, non é só esa influencia de poder tocar en sitios, senón que equipo e formación, ademais, porque eu, por exemplo, fai nada, tiven que pedir material, é unha formación que sales de ali sabendo utilizar todo. Eu son vocalista e son a que menos entende de cables, a que máis para como, bueno, boto unha mão para cargar algún peso, pero non me pregunten eso que un jack. Pero esa linda formación, sí, esa linda formación dicindo, bueno, moi agradecida por todo isto, porque, vamos, se me teño que poñer eu a enterarme pola miña conta de todo iso, vamos, podo estar vendo tutoriais hasta... Sí. Sí, no, o sea, realmente o que dis de bandas emerxentes que non mola tanto dicir é como mola que haya xente que quera que estés máis na superficie do que, o sea, non tanto que te vaya xente a ver ou non, pero que podas dar un bolo, aínda que vendan 4 persoas, pero podes safar un bolo, sabes? Non sei. É que agora vos estades as 4, non? Vou incido moito a veces en Paula, non? Por a súa experiencia xa en os outros proxectos e demais, e en festis e todo isto, pero claro, ahora as 4 xa sabedes o complicado que é salir a tocar, o complicado, o que custa, non? Un instrumento, o que custa moitas cousas. E claro, que haxe estes sitios pois que te axuden a que se chama lavadeiro, non? Porque eso, o sea, de emerxente a mí non me gusta porque xa chamamos moitas veces emerxentes a grupos que levan 10 anos e é como, joder, non sei ata que punto se pode chamar emerxentes, pero estes sitios axudan a que non sexades emerxentes, senón que sexades un grupo máis profesional, porque, joder, aportar de equipo axuda a que podades ser máis profesionales sen vos endeudados, pero poder ir a tocar, que eso permita que entren cartos e, bueno, que se hallades simplemente non sexas un grupo que está nun local, senón un grupo que xa ten presencia. Sí, non, mola moitísimo esa posta, a verdad. E vos xuntan, vos ides xuntando as 4, claro, non vos coñecíades, que isto é unha cousa moi importante, non? Cando se empezan os grupos, non? Os dúos, o que sexa, que ter esa confianza, ese feedback, non? De, bueno, xa sei como eres, xa tal. Claro, vamos a esta parte, porque isto vamos a abrir un momento, sálvame, non? Vamos a abrir o salseo de como foi xuntarse, como foi o choque de ideas, o choque de forma de ver cosas, non só a música, porque no día a día das bandas a forma de ver a vida tamén é importante. Sí. Como foi o coñecervos, ese match inicial ou hubo algunha dúbida de, ai, non sei si esta la quiero a mi lado e despois dixeches, pues sí la quiero. A ver, eu creo que foi como moi orgánico, levámonos moi ben, como que conxeniamos moi ben. Sí que é verdad que é curioso porque temos caracteres bastante distintos e bastante fortes, creo, o sea, con cousas específicas, ninguna ten especial mal carácter, sí, no. Pero bueno, sí que ás veces temos como un criterio un pouco tozudo, por decirlo de alguma maneira. Pero bueno, creo que sí que soubemos tamén aprender a compaxinar, a ceder, a falar e tal. E creo que nos serviu tamén moito, xa fora do local de ensaio, nas nosas relacións personais de estar falando todo o tempo, que seña todo como moi sano e tal, e intentar construir dende aí. E de feito agora somos
amigas ademais de compañeiras, claro, non é só de vernos nos ensaios, vémonos fora, intentamos meternos ao día, claro, facemos planes, eso está moi guai. Sí. O sea que, como sempre, tento incidir tamén, sobre todo nas últimas conversas, non sei onde chegará a Lisca daqui, non sei cando rematará ou non o grupo, non sei que recintos ides a encher, pero xa gañachedes algo que é un pouco a vosa amizade, non? Que creo que Sí, sona moi total. Mr. Wonderful, pero xa polo menos de simplemente ir a tocar, simplemente empezar a facer unha cousa, gañachedes cada unha outras 3 personas que vos están aportando máis que a parte musical. Sí, non, é moi guai. De feito, eu creo que, o sea, como que chocamos máis, eu me contaba outro día, chocamos máis no local, agora que estamos tomándonos moi en serio as cancións, como que agora que realmente queremos que todo suene ben, é como, no, eso non me gusta, ou non, eso, fai unha diferente, sabe? Pero claro, é unha señal de que estamos como moito máis involucradas no proxecto, aínda que decir, ensaiamos unha vez por semana o que se pode, pero como de realmente currarnos ese entendimento. Antes era como, quizás como no había tanta confianza, era como, a lo mejor no me gustó mucho esta idea, pero bueno, como estamos aquí tocando siempre, Ahora, o sea, como no estamos confiando. Claro, sí, a confianza da asco, pois é un pouco como, mira, eso non me gusta. A ver, tamén tivemos que ir como pulindo o proceso, porque empezamos cunha cousa como de imos ser moi democráticas, imos facer moito caso ao criterio da maioría, e realmente hai veces que eso non funciona, é como, pois mira, aínda que as tres estedes encantadas con isto, eu non me sinto para nada, ou non me gusta pero podo ceder. Bueno, ir pulindo así un pouco tamén como se fan as cousas, porque senón eso do criterio da maioría era estar un mes traballando unha cousa e de repente, bueno, levo un mes pensando que isto xa non me gusta. Claro, como ter a confianza de decir, chicas, lo siento, pero es que no. Sí, total. Que eso é importante, porque ao final vos estáis traballando en cancións, vos estáis traballando en directo, estáis traballando en cousas que, claro, ti podes aguantar nun momento X, pois facer algo que non che gusta, pero claro, si isto funciona, si isto vai relativamente ben, por exemplo, sacar unha canción que a unha de vos non lle gusta nada, ou o plantexamento de como enfocar o disco, o futuro disco, o que sexa, de, queremos isto, e non che gusta nada, claro, vas a aguantalo o primeiro mes, vas a aguantalo o segundo mes, vas a aguantalo o terceiro, pero vai chegar un momento no que vas a explotar, e claro, e aí sí que pode ser un problema, a veces é mellor, pois, oye, mira, non me gusta, vale, pois vamos a intentar que as tres que queríamos facer isto da maneira, pois quedemos contentas, e ti, que non che gusta tanto, pois vamos a buscar ese equilibrio. Literal. Sí, a ver, iso é imprescindible, porque ao final, o que decíamos antes, a nós gustanos moito xuntarnos, gustanos moito tocar, ensayar, pero supón un sacrificio a nivel de tempo, compatibilizar con traballo, as que estudian e tal, e é como, hai que sentirse o máis identificada posible co proxecto, porque senón empezas a desinflarte, o sea, tens que estar moi motivada, porque senón chega un momento no que dis, vale, paso moi ben, gústame moito, pero estou reventada e igual prefiro quedar na casa ou irme a tomar unha caña, eu que sei. Entón é como, hai que estar o máis involucrada posible con todo, e iso eu creo que pasa por que realmente che guste o que estás facendo. Eu creo que é mellor producir menos que o que produzas seña unha cousa que che gusta moito e coa que te sintes moi cómoda. Eu, por exemplo, teño pánico no escenario, paso fatal de nervios, entón é como, Dios, penso en que non me gustara e non sei como xestionaría, verdad? Porque non sería capaz. O guai que xa non se nota que tes pánico, non? Bueno, pouco a pouco. Non se nota nada. Eso vos iba a preguntar, vos quero preguntar por as cancións que tes publicadas, por como tamén un pouco está sendo ese proceso, pero claro, tema directos, tema subirse un escenario, eu sempre o digo, para min un escenario creo que é un lugar que dá moito respeto, conto moitas veces esta anécdota, pero no ano pasado que se organizou o festival que organizamos os Barbudos en Santiago no Monte do Gozo, claro, eu subín aí a presentar, eu sempre me lembro de estar subido ali e de sentirme nervioso. Eu aquí podo falar, podo estar en moitos sitios, non teño problema, pero verte diante da xente é complicado, é unha cousa, e nese momento xusto foi cando me din ese día, me din conta de, hostia, que isto realmente é moito máis complicado poñerse diante da xente do que pensaba un. Como está sendo eso? Como está sendo enfrontarse ao cara a cara? Porque claro, estar no estudio está guai, estar ensayando está guai, gravar está guai, e ten as súas cousas boas, pero aí nos concertos vedes a xente. Como estades vivindo as catro?
Bueno, eu, por exemplo, non tiña ningún experiencia tocando diante de tanta xente, igual unha familia ou así, pero así, non, nin de broma. Ao principio era máis complicado, de feito, ver os vídeos dos concertos, dos primeiros conciertos e vernos a todas como moi tiesas. E agora, Sí, é a palabra tiesa. ahora, bueno, pouco a pouco nos mellorando. Non sei vos. Sí. Creo que todos. Sí, a ver, eu creo que tampouco buscamos unha posta en escena que seña super bailonga, por decirlo de alguma maneira, non sei se a palabra, pero bueno, sí que vou sentindo que cada vez estamos máis soltas, ves os vídeos e xa hai como, ai, podo aguantar mirando. Eu é que o paso moi mal, eu veño de conservatorio e teño así como ese trauma, audición, moitísimo medo ao erro, que foi unha cousa que saliu tamén moito nos ensaios de vale, pódese fallar, pódese improvisar, pódese tocar sin partitura, bueno, todas estas cousas que hai que ir pulindo e que de repente no escenario é como levo meses ensayando, seguro que isto non sale, de repente como, si sale, non levo a letra apuntada a ningún sitio ou tal. Entón, bueno, eu realmente poñome moi nerviosa, pero son capaz de disfrutalo cada vez máis. De feito, os 2 últimos que tivemos, disfruteinos moito. Claro, é que fallar non pasa nada. O sea, que dicir, lóxicamente, pues, se quere facer todo mellor, se queren que as cousas funcionen, pero, oye, se falla, tiras pa diante e seguro que xa vos estades dando conta que moitas veces o público nin nos damos conta cando vos fallades, pero non por nada, senón porque se o público estamos disfrutando, non vamos a saber se a batería perdeu o ritmo nun momento, se o baixo de repente deixou de sonar, se a cantante desafinou un momento, porque como, vale, me está gustando o ambiente. O sea, eu personalmente falto moito con moitos artistas ao acabar e digo, joder, que guai o bolo tal, e sempre algún me ten dito pues foi unha puta mierda e eu, pues non lo disfruté, o sea, A ver, me parece Somos un pouco nós salindo de cada bolo e logo como que imos reconciliándonos coa experiencia, pero a mí pásame moito salir que digo foi unha puta mierda, e logo digo, realmente non. Sabes, sempre é algo bonito. Eso na Mr. Wonder por o grupo. Aí o que dicías de que non se nota, houve un concerto, o de Arca, que non tiña alfombra, que eu tive un erro de novata, de batería novata, que é pensar que nun sitio había alfombra. Non había alfombra, era solo de mármol. Entón, de repente, eu pisaba o bombo empezaba a moverse por este lado para adelante. Entón, eu tiña que parar de tocar, pegar no bombo, traerlo para paseime todo o bolo arrastrando o bombo para aquí, pero mira, o público estaba escarallado, o sea, foi que eu, de feito, claro, estaba sendo tan evidente que eu pedín perdón ao micro e dixen, mira, non me volve a pasar, disculpade tal. Tamén te digo, pois ten que pasar, non volve a pasar. Pero foi esa de decir, realmente se ven os vídeos como teño o pé estirado e de repente na capla. Bueno, despois desa como, bueno, pois non pasa nada, pero para min foi como o maior fallo que podía ter na miña carreira de todo, en plan, joder, estabas tocando, tiñas que parar de tocar para traer el bombo porque no te preparaste, como, qué mal, pero bueno, novata, o sea, que se iba a facer. No, e naturalizar. Naturalizar tamén, non? De, oye, claro, está pasando, xa está. Non vou fingir que non me estades vendo mover a batería. O sea, como nada, me está pasando nada. Pero bueno, eso foi o tempo. E no que encanto a tocar en riba do escenario? Porque claro, estamos falando de ter un pouco medio escénico, como está sendo un pouco subirse, pero como vos estades notando nese punto de eses primeiros concertos a agora, non? Que, como dicía, xa van uns cuantos, é dicir, non levades solo un, que xa vai habendo uns cuantos aí. Como vos notades nesa cohesión, tanto como banda entre as 4, como a hora de tocar, de como está saindo a cousa? Mais alá destes pequenos erros ou estas cousas que ao final tamén son graciosas para contar? A ver, yo creo que todo como que está fluindo moito máis, o sea, como que en xeral, aparte se hai como algún problema ou calquer cousa, que sempre hai calquera cousa nos concertos, é como, bueno, lo solucionamos, tiramos para adelante e nos miramos a ver si estamos preparados. O sea, no... E aparte tamén como que, eso yo creo que en general como que estamos nos centrando máis en o que é vivir o concerto, non? En plan, disfrutalo tamén, non solo estar pendente de facelo ben, eso, senón, pois eso, escoitar a música que estamos tocando e seguir para diante. Eu creo que tamén nos alimentamos moito as unhas aos outros, porque eu creo que empezamos máis sendo un grupo individual, no que estábamos a maioría máis atenta
ao SEO que en estar como grupo, aínda que obviamente estamos como grupo e tes que esperar as entradas, tes que estar escoitando e tal. E creo que agora xa sí que nos percibimos cada vez máis como un conxunto, non? Como que estás disfrutando solo da tua compañeira, estás escoitando a voz, non estás tan centrada solo no teu, sabes? Creo que sí que adquirimos esa capacidade de, cando entramos ali, somos 4 e aínda que cada unha ten a súa parte de tal, como que imos todas moito máis a unha. É un pouco tamén o fío do que falábamos antes de que estamos cómodas co set que temos agora. E iso notase moito, moito, moito na diferencia dos primeiros concertos agora. Moitísimo. E a min encanta, o sea, o que dice como se ve do escenario, eu teño unha posición privilexiada, sinto por vos, de estar detrás, entón eu vexo o público, vexo as caras da xente, pero vexo a elas, entón como dos primeiros concertos que di Alice, que estaban como máis quietas e tal, o sea, eu estou detrás, vexo todo, non? Entón de repente era como, vale, podo percibir tensión, agora é como, es que se lo están gozando e se nota, e de repente, claro, me miran e nos miramos, e como, non sei, que noto como unha melloría que é, pois, a base de rodar, pero rodar estando, o que di Belén, cómodas. Ata non estar cómodas non dar o seguinte paso, creo que é un pouco a movida. Mira, eu a vos non tiven a sorte todavía de vervos, é unha cousa que teño aí pendiente a ver se se pode dar, pero xustamente estabas dando unhas claves que creo que hai importancia sempre de cando se valora como evoluciona unha banda. Lóxicamente, como se toca, está claro que é unha evolución, como estades pues, en riba do escenario e tal, pero é precisamente o como vos movedes. Eu, cando falo, por exemplo, dunhas amigas que quero moitísimo como son Leria, eu sempre lles digo que elas melloraron no escenario con respecto aos seus primeiros concertos, non tanto en que toquen mellor, non tanto en que as súas novas cancións sexan mellores, senón en como están elas. Para min o exemplo delas claro de evolución que teñen é Itzy, que sempre nos primeiros concertos Itzy estaba como máis quietiña, mirando pa o chan, estaba como tal, e agora de vez en cando ainda ten os seus momentos de estar cos ollos pechados e tal, pero se move moito máis, se moven no escenario as 4, entón é como, bueno, así agora con Candela aí tamén, pero interacciona moito máis e como aí digo, vale, este grupo ahora está crecendo, non sei se tocan mellor ou tocan peor, eu non sei de música, eu falo de música pero non teño ni idea, pero vexo que elas están crecendo e que vos xa teñades esa evolución, que vos notedes un pouco mellor de como vos movedes en riba do escenario, fala moi ben de vos e me alegra que tan relativamente rápido teñades xa un pouco ese disfrute de poder moveros e quitarvos tantos nervios. Sí, recordo, o sea, de feito, tocamos con elas cando Leria presentaron un disco na Sonar aquí en Compostela, falaron con nos para abrir o bolo, e recordo realmente, o sea, que falamos despois de quero moverme, o sea, que vamos así, o sea, que como, tío, sí, é como moi guai, entón, un pico para elas, que, pero sí, non sei, eu como que estamos últimamente máis introspectivas de, fixemos isto ben, como de, ven nun momento moi bo esta entrevista tamén porque temos clara toda a trayectoria, creo. Por lo menos eu, o sea, sí. nas conversas e todo, sabe? Sí, tamén incluso unha cousa que non facíamos ao principio, é que claro, son destas cousas que agora facemos e decimos, como non fixemos antes, pero claro, fai falta como ver esa carencia para empezar a facelo, pero o de estar no ensayo, todas un pouco máis como en posición, non de estar coa enerxía ao 100%, porque, bueno, tamén os nosos horarios de ensayo son un pouco complicados, pero de estar dicindo, bueno, pois imos estar polo menos de pé e intentando darlle así como un pouco de performance, pois tamén axuda, porque ao final non chegas ao escenario dicindo, pois levo 5 meses ensaiando sentada. Entón, Sí, hai que forzarse un poquinho para... Sí, son deses tips que dis, bueno, pois igual caía de cajón, pois non. Non tanto. Antes de entrar a falar da música propiamente, destos tips que caen de cajón, destas cousas que agora pois vedes normal, claro, vos xa estades, bueno, pasando etapas, normalmente gravar, ter concertos, buscar algunha data, que vos está sorprendendo máis desa parte musical que non todo o mundo sabe, pero que está aí? Que está desaprendendo desa parte un pouco máis, vamos a chamala oscura, non máis oculta do mundo da música? Buena pregunta, porque... Moi boa pregunta, danos un segundito para pausa de publicidade. Sin problema ninguno, podemos algo unha musiquita así por el fondo, así de A mientras. ver, para mí, por exemplo, foi como moita sorpresa o feito de ver, vale, imos tocar nunha sala, todas as cousas que hai que xestionar para tocar nunha sala,
para empezar, por exemplo, un proxecto autoxestionado de música, non? Que é como, vale, hai que conseguir un espazo, hai que conseguir os permisos, hai que falar coa sala, hai que pagar estas cousas, hai que conseguir un técnico, hai que conseguir o equipo, o que falábamos antes, de se non nos lo prestan, a ver de onde sacamos. Hai que xestionar toda esta... Mira, pasounos fai pouco nun concerto que houve un malentendido con quen levaba o ampli. E era como, bueno, pois, claro, todas estas cousas que dis, Dios, parece tan fácil dende fora que chegas ali e está como todo, e en 10 minutos cambiaron de banda. Pero eso son cosas de guitarristas, non son cosas de... No, non só de guitarristas, pero No, pasan pero con cables, de pasan... bandas. Eso, por exemplo, que son pianista, que non hai un solo cable nun piano de un piano de pared, e é como, claro, pasoume tamén no penúltimo concerto, levei o cable equivocado, a fonte de alimentación, era como, pues, vaya, Momento humilde. sí, total. Non sei, e algo así máis escuro, pois escoller un pouco tamén con que bandas tocas, sabes, como esta cousa de que de repente estás como xestionando todo con moita ilusión, chega un rumor complicado, tamén como posicionarse na parte política da banda, non? Que como tens que tomar unha serie de decisións coa xente coa que pues, faz proxectos, coas que compartes espazos e tal, e ás veces é unha tesitura, pois bueno, a que non te queres expoñer, pero bueno, tamén hai que expoñerse, claro, para iso tamén temos unha especie de altavoz. Que por sorte nos realmente, o sea, o que decías antes de, dentro de, pues, puntos de vista e tal, estamos moi de acordo na maioría de cousas nas que se ten sí, sí. como posible debate, o sea, diferencias, pero como moi nimias, ao final como imos ir máis ou menos a unha de decisións e tal. Sí. A mí quizá o que máis me cuesta é o pensamento de mover xente para bolo, sabes? Porque ao ser unha banda pequena como tes que... O sea, aínda tiras dos teus colegas e tal, entón como, bueno, tampouco é como... Eu que sei, como tampouco quero cobrar a entrada moi cara, porque ao final supón un gasto para eles, pero tamén eu teño que cubrir os gastos do concerto. É como esa eterna dicotomía de, bueno, pois estaría guai poder chegar a máis xente e tal. Ao final a estrategia entre comillas, non xa está sendo tocar con outras bandas, porque ao final ir só nós tampouco é tan enriquecedor, creo que é sempre máis guai compartir escenario, podes facer un set máis corto, non rayarte con máis temas. E sendo sinceros, a lo mejor pues, non viene tanta gente e Claro. te comes un... Claro, é que é eso, o sea, xogar todo a que os teus colegas poidan vir, porque aínda, pois o que ti dis, levamos moitos bolos, pero non estamos con un público masivo nin de broma, pero eu que sei, que estamos pouquiño a pouco gañando xente, pero por eso, como tómalo con calma, creo que é o máis... Sí. Pero é complicado. A ver, e ao final sí que é verdad que todas as bandas coas que tocamos foron gente maravillosa, super simpática, o sea, neso tivemos moitísima sorte, porque non sei se será o máis frecuente, pero todo xente super guai, super disposta, todo o mundo recollendo, todo o mundo montando, todo o mundo organizando, o sea, neso non hai queixa, verdad? Eu quero facer mención especial a Lenin Cat, que foron grazas aos que demos o noso primeiro bolo. De repente foi como... coñecía un tío de Alicia, foi como en plan de... Ai, pues, que veñan a ver o noso bolo. Sí, sí. En plan, tiñan un bolo aí cerca, foi como, que veñan, non tiñamos nada publicado, non nos coñecían a ninguna, simplemente tiñamos un grupo, entón que veñan. E foi como, ostras, deixaron o noso equipo, o sea, claro, destas cosas que diste, tocoume lotería, ou non sei, Sí, foi moi, moi bonito. E realmente, pois, É que iso é o bonito. O sea, o bonito xa primeramente que alguén vos diga, oye, vida a tocar sen ter nada publicado, sen moito máis que, oye, están confiando o comezo do seu concerto a alguén que non coñecen, porque se xa coñece máis ou menos, pois bueno, xa sabes e tal, pero pois é bonito o compartir. É bonito compartir salas, unha porque ao final pagar unha sala é máis fácil entre dúas bandas, entre tres bandas, que ao final, pois, oye, gastades todas menos. Pero xa non só eso, xa poder meter máis xente, porque é certo, non? Que igual vos en Santiago podes mover X personas, pero vides a Coruña igual movedes X menos 50, e des a Lugo movedes moitísimas máis. Bueno, depende do sitio, depende do día, depende a hora e tal. Eso é absolutamente certo. Se compartes con outra banda, te aseguras, entre comillas, que pode haber un pouco máis de xente, porque entre unhas e outras pois podes mover máis, e máis alá de que haxa máis xente ou menos xente, pois asegurades que ides a compartir unha noite con outra banda, con outro proxecto, que vos vai entender porque todos vais a ter as mesmas tesituras, os mesmos problemas, todos vais a saber o complicado que é isto, entón, a noite saliu ben,
ides a gozar. A non te saliu peor, bueno, ides a compartir esa experiencia con outra banda, que bueno, pois mira, eso que vos levades que un pouco eso, Mr. Wonderful, sí, pero vos levades a compañía e seguro que compartir a previa dun concerto ou posconcerto ou tal, pois vos vai axudar tamén a aprender cousas que igual as bandas levan tempo e vos van a decir, oye, pois rapaz, isto podes facelo desta maneira, igual isto tal, ou a próxima vez, pois esta sala non vaiades porque non sei que, pois é que sei, estas cousas que axudándose entre varios é como se mellora e como se aprende. Totalmente. Sí, cando vexo, eu aprendo moitísimo tamén a nivel musical, no? Ou de show, eu que sei, pois vexo un grupo que me gusta e o que fan no escenario, como se moven, como lanzan as cancións. Al final eso é moi enriquecedor. Sí. E cando unha banda que compartimos escenario está ese codazo de eso facémoslo nós despois, o sea, como que queremos copiar eso. Sí, sí. Bien, vou a facer a pregunta de que levo todo o tempo tentando evitala. É unha pregunta que non me gusta facela. É desas preguntas que oxalá teñades moitos anos por diante, oxalá teñades moita música por diante, e é das preguntas que vos van a facer moitísimo, pero moitísimo. Esas preguntas que igual xa tedes a resposta incluso, pero aí desatela como moi planificada. Pero claro, neste caso teño que facela porque, pois non sei por qué, pois me apetece. Que Dios, que intriga. por que canta... No, iba a decir de galego, no. Por que... Esa no, esa sí que no, esa no sé, o idioma ou estas cousas, eso no lo contemplo. Pero sí que esta, por que Lisca de aquí? Buah, Vale, eso é un vale. historia. Vamos facer público o historial de nomes. Nomes cos que... Sí, no. Todos os secretos. No, Dous, só dous. Vale. non sei de que vais hablar, a verdade. O grupo, o principio, cando éramos só tres, en plan de, mira, hai que poner algo, era... por favor. Ya Sí, no sí. existe, eso sí existe. Sí. Era Mamá e reunida a la banda. ¿Cómo? Mamá e reunida a la banda. Como Es cousa como cariño provisional. encogido a los niños. Claro. Oye, Claro. pero ese nombre era magnífico. El que? Ese nombre era magnífico. Era magnífico, pero non era nós. Entón, claro, era como cousa de, sí, fai gracia, pero despois de 10 veces dicindo, quedas un pouco como, bueno, a ver, vale, sí, nos hicimos graciosos. Despois, claro, sí, seguridade social. Bueno, pasamos por tantos, quinto que... Eiruga. Bueno, era en plan ir buscando. E claro, pasa cando estás buscando nome que como surge unha idea e dis, buah, sí, Bueno, ao día seguinte. Rata é unha espacial merda. era buena. No. ¿Cómo? ¿Rata espacial? Rata espacial. Perdona. Rata espacial me parece un nombre absolutamente maravilloso. Rata espacial era maravilloso, pero sí que é verdad que como que non acababa de A mí non me encaixar. representa, chicos. Claro, non acababa de encaixarnos a todas, pero direi que das opcións que houve foi a mellor. Sí, Es que lo de quinto que... Sí. Colapsamos. Colapsamos. A ver. Bueno, a ver, a É o que creatividade creo- a veces hai que formarla. O sea, hai que rodar, hai que tal. E de repente hubo un día, esta anécdota é maravillosa, estábamos tomando algo, estábamos de feito, non sei, 4, creo, Sí. ti non estabas, ou Sí, non sí, estabas, bueno, estábamos en un sitio e de repente chegou un amigo de jazz preguntou, estaban falando e de repente xírase, sí, o grupo que tiñas, non? Que estilo facedes? Dixo Jazz, pues facemos rock. Di, no, pensaba que faríades algo así con pandeiretas, por ser tipas. Nos quedamos como, vale. A ver, Jazz toca guitarra, ese tío sabía que tocaba guitarra, entonces era como, tío. Bueno, quedamos moi a cuadros, entón dixeron, anda Liz, vaite Liz, o sea, non como foi a expresión. Sí, Lisca. logo estábamos como Anda, repetindo Lisca. nosa historia entre nós e era como, veña, Lisca de aquí. No, pero foi Saliu foi como, nese momento foi como, anda Lisca, e yo, que es eso? O sea, como que gustoume, resulta que hai un grupo que se chama Lisca, pero era como, non, unha expresión galega, tal, non sei quanto, de como, anda, de tal, e yo. E hai máis estilos desa expresión? Lisca de aquí, foi como, sí, é que témolo, sí. e tivémolo.
Así que vai moi en línea con a nosa mensaxe de non te esperas que fagamos... Quizá hai xente que en 2025 non se espera que fagamos a música que facemos, entón como... Pero un momento, que non toques a pandeireta? No, Cerramos. non somos. Vaya, bueno, Yo, pues... Nada malo en tocar a pandeireta, No, non é iso. claro. É só podo facer iso. No, De pero... feito, ás veces sí. Pero sí que é verdade que eso, que si hai moitos estigmas, e máis no caso femenino. Na música hai moitos estigmas, pero no caso femenino hai moitos máis que se pensan cousas así que oye, no, o sea, facedes rock, facedes o que primeramente facedes o que vos apetezca. O sea, igual mañán tocais a pandeireta nun concerto e vos apetece e punto. Eso xa para empezar, pero identificar como, joder, pues non, o sea, aparte, se sabía perfectamente que tocaba guitarra, como, oye, igual puedo pensar que digan pop, vale, indie, bueno, venga, te lo compro, pero, joder, pues, ir por aí... Sí, para mí simplemente foi, en vez de preguntar que estilo, o sea, como rollo de asumir, sabes, de xa tiña unha idea na cabeza antes de que contestásemos a pregunta. Para min é máis eso que o estilo, de un pouco... Pois bueno. Pero que o dos nomes, ahora, volvendo ao tema nome, sempre o comento, non? As poucas veces que o pregunto, o nome é o menos importante dun grupo, importa a música, importa o que faz en directo, non? O nome ao final xa está, a xente vai non aprender, pero ao mesmo tempo, sendo o menos importante do grupo, é o máis importante porque, claro, vos dicíades, agora estades cun setlist que xa vos identifica máis, unhas cancións que xa estades moito máis contentas, as cancións deixalas un lado, empezas con outras, non pasa nada, aquí xa está, alguén que coñece as primeiras igual ten pena porque non se volvan a tocar, pero é máis fácil cambiar de nome a banda, igual o podes facer dentro dun par de anos e dicir, bueno, pues vamos a empezar de novo e xa está, pero podes facer unha vez, non vas a estar cambiando cada 2 meses o nome da banda, entón chegar a un punto que falábamos antes tamén de ter as 4 de, vale, este é el nombre que estamos contentas, porque tamén hai que estar contentas con isto, claro. Tal cual, o sea, foi ademais unha celebración nese momento de, buah, nos gusta, que ben, pero dímonos como 2 ou 3 semanas en plan de, vale, realmente nos gusta, e cada día era como, sigue parecéndonos ben? Sí. E confirmando, e cando sabimos que sí, era como, vale, pois sí. A ver, que ao final é a carta de presentación porque como estou nunha banda, en cal, pois Ilisca aquí. Claro, contando o que falábamos antes de que nós, pois, movemos público de pois estar en carteles compartidos con outros grupos e tal, entón é como, claro, moita xente, a maioría non sabe quen eres. E é como, ves o cartel e é como, pois este logo mola, este non me mola, non sei, que a ver, ao final ti vas ao concerto e tampouco influye tanto se non te gusta ou non, pero de primeiras, sí, realmente é como a carta de presentación. Sí, pois é. Ai, só me daré pegatinas por aí. Sí, é verdad, eso fixemos unha boa labor. Pegatinas co logo, pegadas por todos sitios, o sea, dímonos a xente para que as pegase. Entón, moita xente como, lista aquí, ai, soame, e claro, de repente caes en plan de, sí, vi unha pegatina diso, e como, Pero a mí sí que é verdade que eu que son moito de ver carteles de festivales, cada festival que aínda que eu non vai a ir, me gusta ver as filas pequenas, os nomes que están aí máis ocultos. Sí que é verdade que a min personalmente eu escoito prácticamente todos. Eu vexo un cartel e me gusta darlle unha escoita mínima de unha ou dúas cancións igualmente, pero sí que é verdade que ti ves un cartel e hai nombres, non vou dicir agora nomes, que xente que me gusta incluso, que ves o nome a nivel España, xa non digo Galicia, pero ves o nome no cartel é como, vale, ok, é como, sen máis, non? E hai outros nomes que os ves e dis, ui, hostia, este nome. E no vosso caso sí que é verdade que o de Ilisca daqui, pois sí que pode axudar máis a que a xente o vexa e diga, quenes son estas? Que fai este grupo? A ver que tal? E pode buscar máis que simplemente que poña, pois, Pepe, eu que sei, xa está como, vale, guai. Calquera nome chamativo, un pouco máis chamativo, axuda tamén a que a xente se poida acercar ao proxecto, sobre todo nestes primeiros pasos que estades dando. Tal cual, sí. É sorprendente a cantidad de xente que di Lisca daqui, porque, a ver, claro, nós, por exemplo, Paula é malagueña, entón é como, vale, ok, non coñeces a expresión, pero hai moitísima xente galega que non coñece a expresión liscar. ¿No? Pensaba que era máis coñecida, pode ser que igual eu considerara que era máis popular, pero a mí moita xente di Lisca daqui.
A ver, eu son da Coruña, bueno, nacín en Cambre, pero vivo na Coruña, e eu, sendo unha persona neofalante ademais, que empecé a falar galego fai uns anos relativamente pouco, eu a coñezo. Quer dicir, Sí, no? se alguén da Coruña que non falaba prácticamente galego ata fai relativamente pouco coñece, non Esa hai xente non ten- nadie ten excusa, salvo Paula, que porque ven de outras terras máis lejanas, pero o resto, se somos de aquí, non hai excusa para non coñecela, O sea, Tal cual. é Bueno, así. ese non é, mira, aínda é excusa para aprendela, claro, está ben. Hai unha cosa moi graciosa deste nome que eu dime a contar nos primeiros bolos que nos coreaba a xente ao excavar, que era como, claro, Lisca aquí, que era nos... En plan, estamos saindo, e claro, a xente como, tío, parece que vos estamos botando do escenario, non, xa tiñamos excavado, non pasa nada, Xa estaba nos todo vamos. Oi, cuidado, que eso para que un vos queira hatear un pouco, pode facelo, que estás dicindo? Estás dicindo parabéns ou Están con odio, en plan, Claro, é como sempre dual, eu decido creer que está animándome. hai que dicir, é que joder, viches o que estaba aí diante como cantaba o noso nome? E eu tipo dicindo, cando saí do escenario dicindo, menos mal, se acabou. Pero vos Pero dicindo, mira, non se oye, dice, sabes? claro, o Non sea, te raya ni nada, como, ai, que guai. que maravilla. Vea, tedes publicado os temas Alume Lento e Vas Voar, dicides que agora pois xa estades contentas co sonido que estades levando, que a onde estades enfocando o proxecto musicalmente. Que tal a experiencia de sacar estas dúas cancións? Que tal o tema gravar, que tamén é unha experiencia bastante, supoño que novedosa e curiosa? Como foi esa etapa tamén, esa primeira vez para vos? Porque ademais, pas 4 é primeira vez para ti tamén, Paula, como dicíamos, como con banda, que cambia moito a forma de gravar. Que tal foi? Bueno, a mí polo menos fíxome moita ilusión, a verdade, tiña moitas ganas de gravar un tema. Bueno, a verdade que foi intenso, foron... Sí, porque ao final son Intenso é unha palabra, moitísimas decisións, é que, Sí. claro, pensamos, non ensaio facemos o tema, xa sabemos como é, pero despois é como, vale, quere este efecto de guitarra, este non sei quanto, a batería desta maneira, deste tal, porque, bueno, tamén foi moi distinto o proceso, o de Alume Lento foi no estudio de Alfonso Vaquero, que é coñecido meu, que grava de forma amateur a bandas e tal, o resultado quedou para mí moi ben, pero claro, un proceso pois un pouco menos ao uso, porque vamos facendo un pouco como máis ou menos podemos. E outro foi con Sonic Records, que era xa un proceso como moito máis establecido, porque dedícase a eso dende hai anos de forma profesional. Entón, como os dous procesos moi distintos. Super, sí. De feito, o primeiro tema fomos días e días, e o segundo en 2 días estaba listo, pero bueno, os dous procesos super guais, super interesantes, o primeiro igual máis experimental, Claro, que tamén foi enriquecedor. Tamén era a primeira vez que facíamos algo nós, e era Sí. como, que de repente podes meter aquí 4 guitarras. pero sinto que a raíz da primeira vez, como que nós queríamos estar presentes en todas as decisións. Entón, claro, era como, pois, vamos ali, escoitamos, decidimos tal xunto con Alfonso, e creo que a raíz de aí como que chegamos a Sonics moito máis como conscientes de como que fixemos moito traballo previo, de non queremos añadir esto, queremos añadir esto, como non sei, aprender a facer os deberes antes da grabación, Sí. eu creo que axudou. E tamén é certo que logo está o teu criterio, como o que queres como che son a ti, e despois está o criterio de quen te está grabando, que ten a súa experiencia, e o que a él te parece que soa mellor. Entón, como que tamén pode entrar en conflito, que eso, Sí. pois, pode ser. E ademais, seres guitarrista tamén, pois... Estás dejando moi mal os guitarristas. Non Pero sí que tiene sorte con ambos, a verdad, Sí, porque eso como sí, que sí, nos sí. facilitaron moitísimo o proceso, deronlle todas as voltas que lle pedimos, ambos, e mira que lle demos voltas a ambas Sí, cancións. a ambas cancións ademais. Deronlle as voltas que foron necesarias ata que dixemos, veña, ahora non temos nada que decir, que era complicado, pero pasou. Curioso me non se pode abrir, porque eu aquí, ahora vos vou preguntar del tema produtores, pero eu aquí sempre fago a defensa, non, dos baixistas, fago a defensa dos baterías, non, como que son as dúas partes normalmente das bandas como que menos se suelen ter en conta, non, e son vitales,
pero o de que unha propia banda ou unha integrante dunha banda me leve a poder criticar aos guitarristas, esa non me la vi venir, O sea, ese melón de non defender a un músico sen dicir es que los guitarristas, eso non me la vi venir. Sí, bueno, podría decirse los cantantes también, que tienen sus cosas, pero... No, a ver, Pero... no, cuidado, todos os integrantes, todos os papeles do grupo teñen a súa cosilla, non, era un pouco por facer a coña, pero tema produción, porque ao final sí que é verdade, non, que dicías agora tamén unha cousa moi importante, que é, claro, vos tedes unha idea, vos imaginades como queredes, chegades ao estudio, e lóxicamente é unha cousa moi clara, non, un bo produtor, ademais, que eu sempre defenderei que os vos produtores son aqueles que van a dicir, vale, vos queredes isto, pero eu creo que isto é o que pode quedar ben, e o bo produtor é o que vai a aceptar meter o voso tamén, pero tamén poder facerse valer e que o resultado pois sexa acorde ao que el quere, porque lógicamente é unha canción que se vai asociar a esa persona e se vai asociar a vos. Ser capaces de aceptar eso me parece o máis complicado, de decir, vale, é unha persona que vai a impoñer, entre comillas, o seu criterio en cousas, ou nos vai dicir, oye, isto no es como vosotros pensáis, e ser capaces de dicir, vale, pois é verdad, igual non temos que gravar isto así, é o máis difícil cando entras en estudio, Sí. A ver, eu creo que tamén, polo menos o que eu considero da nosa experiencia, non nos vimos tanto nese caso de ter un choque irreconciliable, por decirlo de alguma maneira. Sí que foron máis ben en forma de suxerencias de que ao final eles son os que coñecen o seu equipo, as posibilidades. No teu caso, por exemplo, xa tiñas cousas gravadas, pero claro, o mundo así rock con guitarras, Sí, tal, era outro totalmente rollo novo. completamente distinto. Entón, claro, é como douvos esta suxerencia, pero tamén por si non sabedes que isto pódese facer. Claro, que como nos no ensaio, ao final, as combinacións que podemos facer son limitadas, temos unha unidade por cada instrumento, e como de repente aquí podes facer todo isto, podes facer este efecto, podes poñer un micro dos anos 80, efecto oxidado, eco e non sei que, e como, pois vale, non era o que tiña pensado, pero é interesante escoitalo. E logo tens que repousar eso na cabeza. Pasou, por exemplo, de salir, non sei se fora cunhos coros, que era como, encántanos, que guai, que chulo. E claro, pasan un par de días e é como, vale, creo que foi que me molou moito a experiencia de estar vendo, fuchicando cousas novas, pero non é así como quero. Entón, bueno, facer, desfacer, probar, en iso eu diría que chegamos bastante ben a un mismo puerto. Aparte, como que en concreto creo que nos non temos un sonido... O sea, como que somos bastante minimalistas en el sentido de non usamos moitos efectos tampouco agora mesmo. Sí, non son como... moi vastos os efeitos, é como algo, non sei, bastante... O sea, non nos interesa tampouco hacer... Como non queremos 80 capas e tal, o sea, non é que quede mal, é simplemente que como tiñamos claro que queríamos parecernos o máis posible ao que nós podemos facer, que obviamente non é o que se ten que facer sempre, non, pero era como conseguimos defender a nosa postura de mira, queremos facer isto, puxémonos de acordo as 4, que xa é complicado en isto, en ambos os casos se respetou moito iso, e creo que eu estou moi orgullosa de que conseguimos xente que non ten experiencia versus xente que si a ten, como realmente facenos valer e decir, mira, creemos isto, en ningún momento foi hostil, non quero dicir iso, pero que era moi fácil realmente dicir, bueno, nos non temos ni idea, vamos a facer caso a esta persoa que sabe, xa está. É como que, non sei, pareceme moi importante como realmente confiar no teu instinto, aínda que te equivoques, pero como, vale, pero é o meu erro. O sea, como que se de repente alguén me di, mira, pisar un lento non me gusta, digo, bueno, vale, pero a mí sí. O importante realmente que en dá cara pola canción somos nós, entón como se aceptas o criterio do outro, calándote a túa opinión, solo con tal de sabe mellor e vai funcionar o mellor o tema ou non sei cuánto, e despois resulta que non funciona igualmente, creo que te quedas con unha sensación moito peor do que... E é moi difícil tomar esa decisión que tomades vos de queremos que o que publicamos, queremos que o que gravamos sexa o máis cercano ao directo posible, non? Porque é certo que agora é moi fácil, entre comillas, gravar, non? Quer dicir, moi fácil
porque hai moitos efectos, hai moitas posibilidades de que ti poidas, como dicides, non? 4 guitarras sonando, unha guitarra de acompañamento, a batería de outra maneira, podes meter un efecto dun bombo que ti non tes, pero que, bueno, o vas a meter aí, as voces, podes facer que as voces sexan moito máis tal, ou meter moitos coros, bueno, hai moitas cousas que, claro, en estudio poden sonar moi guai, pero despois no directo, e máis no voso caso, non? Como estamos falando de que tedes os medios máis limitados agora mismo, claro, o ides a levar, non se vai a parecer nada porque non ides a ter a capacidade de moitas cousas que levar. E decidir eso, a min personalmente me parece acertado, me gusta moito que sobre todo en X estilos, as bandas digades, non queremos engañar. Non é engañar tampouco, lóxicamente, non? Que está aí, pero que digades, oye, queremos que a xente escoite e se acerque. Depois o directo vai a ser infinitamente mellor sempre porque o directo marca todo, non? Pero que digades, oye, se escoitas isto, cando chegues ao directo non te vas a encontrar algo moi distinto. Vai a ser o máis cercano que ti estás escoitando na casa. E aplaudo moito esa decisión, Grazas. Que eu non son quen para aplaudir, cuidado, que non teño, como digo, non teño nin puta idea de nada, pero que, joder, me gusta. E me encanta que as dúas experiencias que tivechedes a hora de gravar, que do que está publicado, fosen moi positivas, porque un problema que hai moi na música é encontrarte cun produtor, pois que, bueno, que sobre todo no voso caso, que tedes pouca experiencia e que a xente pode ser moi filla de puta e querer tomarvos por tontas e dicir, no, es que isto no, e convencervos. E se foi mellor que eso, oye, pois parabéns para ambos os dous produtores que me parece para reseñar. Aparte a figura de produtor, xa digo que me parece unha figura moi importante e que hai que valorarla sempre. Sí, a ver, ademais é que foi como outra vez de casualidade, igual que contábamos antes, como nos coñecemos e tal, por exemplo, a Xonis chegamos por Rachel, mención dende aquí, porque foi outra persona que confiou en nós absolutamente a cegas, o sea, porque foi unha rapaza que eu coñecín, ela está totalmente metida no mundo da música, e eu dixenlle, pois, nós temos un grupo, facemos isto, e ela, pásame cousas tal, e dende ese momento foi como confianza cegas de eu confío en vos, e de gravar con Sonix, veu con nós ese día, estivo ali apoiando, facendo todo, o sea, realmente foi a mecenas e cabecilla dese proxecto, e maravilla. Sí. En plan de... Sí, de chegar de casualidade. De coller da manito, en plan de, vide para aquí. Sí, total. Abrirnos portas moi importantes, entón é moi guai. Eu teño que facerlle mención a... Joder, se me acaba de ir. Como é? A Xonix. Porque eu estou, ahora mesmo estamos grabando isto, iba a decir Steven, publicando un calendario de advento de cancións galegas con temática navideña. Casualmente publiquei un par que pasaron polas súas mans e tal, e ele encontrou, ou alguén yo pasou, non sei como foi, o viu, e mandou unha mensaxe de, bueno, gracias por compartir estas cancións e tal, e a mí personalmente me pareceu moi bonito que me mandase esa mensaxe que, bueno, non tiña por qué, entón, oye, tamén dende aquí, pois agradecerlle eso se chega a escoitar isto, porque, oye, está guai tamén pois que faga eso e fala moi ben tamén da súa faceta, xa non só como productor, senón a faceta personal por facelo. Sí. Que eso está moi guai. Dos cancións publicadas, que plans hai agora en canto a nova música, en canto a o camiño que tomar agora? Boa pregunta. En proceso, de momento. Yo creo que tenemos ganas de tocar. Sí. O sea, Queremos bolos. e facer música. Se alguén por aí necesita unha banda, así que llene 30-40 minutos de música, estamos. Pero sí, tocar, seguir componiendo, creo, pero como sen presionarnos tanto de temos que tener cancións e tal, sino que vaya fluyendo. Pero sí, tocar e pasarlo ben. Sí, básicamente. Sí. Se pudiéramos chegar a gravar algo máis, pois tamén guai, pero tivemos como desas conversacións importantes e profundas no seu momento de decir, vale, pois priorizamos o proceso creativo e igual centrarnos máis no directo e aproveitar que igual gravar, que obviamente sempre está genial, pero bueno, medios, tempo... Non son cartos. É como, primeiro facer un pouco de aforro con bolos,
e costear unha grabación. O sea, eu creo que o plan é ese, o sea, tocar, cando teñamos un pouco ahorrado, intentar gravar algo, pouquiño a pouco. Si, de feito, xa estuvimos tocando, estivemos máis llameando e facendo... Claro, como non temos así polos próximos, é Que tamén está como guai. estar máis de chill. Sí, no, a mí me encantó. O sea, ten que haber as dúas caras, ¿no? Cando te estresas, en plan de ten que estar, e cando xa está, é como, bueno, a disfrutar. Agora vos tedes unha cousa xa moi boa que é ter dúas cancións publicadas. Xa tedes algo que a xente que non sepa quenes sodes ou algún festival, algunha sala que, oye, fales con a sala e a sala igual quere chequear a ver, pois xa tedes algo que non todo o mundo pode ter e xa é un exitazo tamén, porque ter publicado 2 cancións é un éxito, non? Como está falando aí complicado e tal, pero tedes 2 cancións. Xa tedes unha cartiña de presentación pequeniña, pero xa hai algo aí. Pareceme tamén moi acertado dicir, oye, tocar, ensayar, igual mañán vos surge algo e de repente dices, oye, pues vamos podemos gravar porque alguén vos aparece e vos ofrece ir a tocar, a ensayar algún sitio ou algún produtor aparece ou algo e gravades máis, pero sen pretensións e simplemente un pouco ir fluindo, non? E disfrutando. Sí. É gracioso que eu facer só un apunte que a xente pode pensar que Vas Voar é máis reciente, pero realmente Vas Voar é máis antigua que a Lume Lento. Pero será como a que máis nos gustaba, a Vas Voar é do antigo setlist, o sea, dos primeiros, as primeiras cancións que tiñamos que non estábamos cómodas foi a que se salvou. Entón é como, esa había que gravala. A Lume Lento foi como a definición de, vale, queremos tirar por aquí. Entón como que temos esa dualidade de onde vimos, creo que a Vas Voar ten moita máis caña, entón como esa cousa de, por un lado, a caña e por outro, o que buscamos así máis depurado. Entón, como ir facendo como que a Lume Lento foi a primeira canción que naceu xa dentro do noso estilo. E Vas Voar era unha canción que tiñamos e que pasou por un mogollón de cambios. Sí que é verdad que a letra escribiu unha Alicia do tirón e esa letra quedou. Pero o resto, o que velocidade, dinámicas, instrumental, solos, voz e tal, cambiou totalmente e foi como a nosa primeira canción que fomos capaz de reconvertir co estilo que conseguiremos en A Lume Lento. Entón foi como teñen que ser esas dúas as que queden gravadas e para empezar dende aí. Mira, non quero preguntarvos por cada tema composición de cada canción como é todo o proceso, pero sí que vos quero preguntar, o sea, non quero preguntar pola composición, pero sí que vos vou a preguntar pola composición. É dicir, o mismo que falábamos, non tedes esa experiencia, non vos enfrontarades a facer algo así. Como é compoñer? Como está sendo tamén esta parte? Porque claro, é difícil encontrar un nome, é difícil encontrar un estilo ou enfocarse cara a un estilo, é difícil subirse un escenario, é difícil mellorar, é difícil moitas cousas, e compoñer tamén é algo que eu o direi sempre. Eu admiro a quen compón unha canción, eu admiro a quen se sube a cantar esa canción, a defendela da forma que sexa, do estilo que sexa, porque non é tan fácil escribir unha letra, o sea, que a letra pode ser aparentemente o máis fácil do mundo, pero é complicado, e despois xa non é só escribir unha letra, é que tedes que meter batería, tedes que meter guitarra, baixo, hai que meter todo o conxunto por aí. Entón, como estás? Como é eso? Como vivides? Nos vamos ao revés, non? Creo que todas as nosas cancións partiron da instrumental, meterlle unha melodía e sobre esa melodía facer a letra. Creo que Vas Voar foi a única que xa tiña a letra antes de ter a forma de cantala. Sí. A Lume Lento creo que foi un pouco unha combinación, pero dende entón é como hai unha melodía que nos suena, ou, bueno, pode pasar tamén que de repente temos unha melodía, pero que tarararara, chega a letra e dicimos, vale, que cambia a melodía, pero a melodía xa estaba e a instrumental xa estaba, entón é como traballar un pouco ao revés. Sí, polo xeral é como audio de WhatsApp cun riff que se lle ocurre a alguén, chegamos ao ensayo, sale eso, poñémonos aí a llamear a ver que sale, imos grabando, eso sí que facemos moitísimo nos ensayos, gravamos moito. E despois pasámoslo polo grupo, escoitamos e para o seguinte ensayo levamos, pois, isto me gusta, isto non me gusta, isto non o miredes, isto sí, ou imos lle dar unha volta. Entón é como que aí, máis ou menos, polo xeral, chegamos a 2 minutos de instrumental, chega o momento de sentarnos e decir, vale, onde se canta? Que nos inspira isto? Claro, como que escoitamos a instrumental e decimos, vale, isto de que pode falar? E é un pouco o proceso que seguimos. A veces hai como un momento en el que estamos tocando e non se nos ocurre nada e de repente se desbloquea algo. Sí, y empezas por aquí. Y surge la canción, ¿sabes? Sí.
Sí, sí, no, o de repente, ay, pues repite eso, venga, más de eso, y ahora a ver a dónde nos lleva, o sea, como ir... Que tiene que ser el momento que fluya, porque si no es como... Sí, A inspiración, Sí, claro. tal cual. Sí, por exemplo, antes sentámonos unha hora intentando sacar unha letra así sin ninguna base instrumental e, bueno, pues costou. Eu aí non estaba, pero dou fe de que cuesta, o sea, que... Pero ao final é como tamén a nivel de compoñer letras, non nos pasa, hai algunhas que fixemos entre todas, pero das novas é máis de que unha trae e o resto como dá o visto, bueno, o sea, ao final, sí, canta Belén, pero temos que estar todas identificadas coa letra, non? Entón, como un pouco ese proceso de, vale, sí, de locos, esto tal, ou mira, se cambiamos esta frase, pero... Sí, é como sempre temos Sí, como é chegar cunha versión e ir pulindo entre todas. Sí. Claro. O rollo, mira, temos esta frase de forma provisional, xa cambiaremos, e de repente un día como, vale, esta outra, vale, si cambiamos, listo, pero eso, un pouco caótico, pero hai o seu Bueno. orden, o sea, para nós ten o seu Claro, sentido. caótico pode ser para alguén como a min, pero para vos está funcionando. É dicir, vos estáis sacando cancións, vos estáis sacando cousas e cuidado, que isto é algo que estou repetindo moito nas últimas conversas, estas primeiras de xaneiro ou as últimas de decembro, que saliu varias veces isto, como a música, non? Porque moitas veces pensamos, os ignorantes, non? Que a letra, despois ven a música, pero a música crea historias por si sola. É dicir, non? Que moitas veces pensamos que che leva a letra, pero ti escuitas, está me pasando agora de escuitar música sola e a música me inspira historias na miña cabeza que non son letras, pero que como, hostia, pois é verdad que unha guitarra, unha batería, un bombo, un tal, me está levando a pensar pois en queimar todo, ou me está levando a pensar en esta persona que me deixou fai 20 anos e joder como le echo de menos. Total. Sí. Que eso está guai, Sí. joder, mola, e me encanta tamén que vaya por aí. Mira, por ir enfocándose ao final da conversa, dicíamos que vos non vos coñecíades, o Centro Xoven vos puxo en contacto, pouco a pouco fuchedes xuntándovos, vamos a falar de gustos. Vamos a falar destas formas de ser de cada unha en canto ao musical, que quero saber, que o que, vamos a decir, representa un pouco entre aspas a cada unha de vos, que esa música que escoitades no voso día a día. Non ten por que ser música que inflúa en o resultado do grupo, senón que simplemente vos chegades a casa e eu que sei, vos poñedes a escoitar a Leticia Sabater. Pois oye, perfectamente, é dicir, unha cousa válida como outra calquera. Empeza ti. Eu, bueno, no personal non é... O sea, a música que escoito non é necesariamente a que me influye a hora de tocar, que tamén depende de que sea. Eu considero que escoito de todo, do que máis escoito sería así, tipo rock. Un grupo que me gusta moito, por exemplo, e que sí que me inspira a hora de tocar é Muse, que teñen así como as líneas de baixo máis elaboradas que igual outro grupo que tal. Pero así, en general, unha volta de todo que tamén che axuda a ver diferentes enfoques a hora de compoñer esta guai tamén. Bueno, tú le. No, vale. Adiante. Non sei. Eu, a verdad que depende... É que depende da época, porque de repente estou escoitando Camarón, ao día seguinte estou escoitando B.B. King ou eu que sei, Eta James, non sei. Escoito Nirvana, calquera cousa que... É que a música de antes é a mesma. Xa calleu. Bien. Chupito. No, pero si tamén música actual bueno, música dos 90, tamén me gusta moito o rock dos 90 Si realmente foi a influencia na que máis convergimos cando estábamos falando de estilo, foi como, vale, ponémonos de acordo de intentar soar un pouco, se buscamos un tal rock dos 90, e foi como, sí. Vale, temos en común, que recuerdo esa conversa. Eu estou moito con pop agora mesmo, xa nesta racha, estou con Chica Sobresalto na cabeza todo o rato, de repente estou escoitando a discografía de Amaya, Natalia Lacunzas, estou como moi nesa vibra, pero escoito de todo. Todo bien, todo, no teu, bueno, en todos os casos ben, pero no teu caso... Sí, para, no meu caso, ao final, unha limitación que teño é que é moi difícil que me inflúa a hora de tocar a batería.
porque non son batera de sempre. Entón, como, bueno, teño que ir pouquiño a pouco introducindo, entón, como, pois, eu sigo cos meus gustos de sempre e vamos influindo entre todas. Entón. Pois eu, Dios, sentime como totalmente o bicho raro que nos saliu o tema de, bueno, e que escoitades? Recordo que fixemos como unha lista que dixemos, vale, pois imos meter así referencias cando estábamos así do estilo e tal. E eu decía, bueno, a min encanta o rap, encanta o flamenco, gusta moito dembow, escoito moitísimo punk, que é o que máis escoito en 10 anos, pero era como rock. A mí preguntábasme como unha canción de Nirvana, pois son capaz de confundilo con Guns N' Roses. Entón, claro, era como, hostia, sabes, vértigo. E de chegar ao ensayo e dicir, vale, sí, imos llamear un pouco. Arrancade con algo de Muse, ou arrancade con algo de, eu que sei, das máis míticas, e eu como, bueno, eu sei, I love rock and roll, e pouco máis. Pero despois, cando empezamos a cantar, dirías, coño, que era esa? Sí, ¿sabes? pero bueno, eu, claro, música en inglés polo xeral non escoitaba absolutamente nada. Ahora intento cada vez máis e gústame, pero nada de nada. Rock, o que era rock deste estilo, igual non tanto que non tirara a punk, totalmente perdida aí. Pero bueno, moi ben, a verdade. De feito, cada vez que pasan algunha canción polo grupo e tal, é como, pois mira esta canción, 8 millóns de reproduccións que eu non coñeceras. Oye, pues esto suena bien y eso, o Grupo X con 80.000 millóns de ointes, enchendo tal, Sí. pues sí, pues estos tienen futuro, sí, sí. Sí, sí, sí. Están empezando, ¿no? Pero bueno, está guai eso, non? Tamén un pouco, bueno, que vos axudedes a escoitar nova música, a influenciarvos de alguna maneira, que tamén é, bueno, eso que gañades, non? Un pouco de tamén abrirse un pouquiño a mente, porque a música de agora tamén é boa, vale? Non é só a música de antes, vale? Bueno, Claro que eu estou sí. a tope tamén con música en galego e todo, super cada vez máis. Bueno, despois eu escoito Ortiga, por exemplo, Grande Amor ou algo así, tamén estou no Velouro, xente así como máis actual, digamos, de alguma maneira, ou polo menos que eu coñecín agora. Vou usar ese matiz porque claro, como eu descubrí Levan 10 anos Nirvana e todo, digo, pues, bueno. pero sí, o sea, creo que sí que escoitamos todas moito de todo, e música actual tamén, e intentamos movernos, ir a concertos, tamén por Compostela ou por arredores e tal. Se me encanta tamén o momento de, facemos unha cover desta canción, sabes, en plan, por ir agilizando o repertorio, eu non a coñezo, ou, sabes, como de ter cancións que quizá tes en común cunha das 4. Entón, como, vale, non temos moita música que realmente escoitemos as 4. É como moi curioso. Que tamén é incentivo para compoñer máis, porque non temos tanta desta, vamos a facer toda a discografía de Muse de covers. Entón, como, non, hai que compoñer. Dentro desto de iniciar o proxecto, que falamos de covers, en algún momento deses primeiros pasos iniciales de, bueno, estamos facendo isto, se vos pasou pola mente ser, entre comillas, entre aspas, un grupo de versións, ou sempre tivechedes claro que a música tiña que ser completamente vosa, ou na maioría ser cousa vosa? Eu, a primeira vez que, bueno, cando me falaron por WhatsApp de hola, estamos buscando baixista non sei que, xa directamente me mandaron un audio dunha canción que, bueno, xa non a temos no repertorio, da primeira canción que estaban compoñendo era original, original, entonces xa antes de estar nos no grupo xa se xa facía en proxecto. Sí. Sí, no, realmente para mí neses inicios xa era difícil coincidir en que versións querer facer, entón claro, era como, home, para ser un grupo de versións, que vamos a estar peleando de que versión facer, pois joder, vamos poñernos de acordo, pelear por crear algo que xa é máis productivo, non nese sentido. Recordo perfectamente nunha primeira lista que fixemos, porque sí que é verdade que cando nos xuntamos por primeira vez esa placa. Houbo como unha lista de reproducción compartida de, vale, vai ser o noso primeiro ensayo, entón tamén para ver un pouco os rexistros ou como nos manexamos cada unha co seu instrumento e tal, dixemos, vale, facemos unha lista, preparamos como estes temas para chegar, tocar así un pouco sobre algo coñecido e ver, pois, canta máis agudo, canta máis grave, encántalle facer tal ou cual. Había como incluídas por min. No, isto foi cando empezamos na prehistoria. Claro, na prehistoria. Cando non era era isto de aquí. En plan,
La Niña Pastori, Eu recordo Jarabe de Palo, escoitar, eu empezando a tocar a batería, Maná. escoitar que a única que era máis fácil de facer era a flaca. Sí. Uy, ya todos los vecinos. Para os vecinos, temos que falar baixito. A Eh, única que podíamos facer era a flaca. Entón, claro, era como, Dios, era ecléctico total. Notábase que non íamos, non podíamos ser un pensábamos grupo de rock. cover. O sea, sí, sí. Vea, menos mal que xa estamos enfocando o final. Non me esperaba isto de que aparecesen uns veciños bueno, a aparecer por aí. Así que saludos para Paredes finas en Compostela, que se lle vai facer. Saludos para ellos moi rapidamente. Para non molestalos moito máis, que non quero que chegue a primeira demanda para a miña canle por molestar en ruido, que aparte en Compostela andan o concello aí un pouco que lle molestan as salas de concertos e lle molesta o ruido, non quero que me veñan aquí a pechar a canle. Non quero eu que xa andan pechando salas e non quero yo. Así que moi rapidamente vamos a facer, xa estábamos chegando ao final de todas maneiras, pero vamos a facer o test psicolóxico de o radar de Rincón de Daniel. O test que vai a marcar se sodes psicópatas ou non. O test que vai a marcar o futuro do grupo. Para ser exactos. Pode ser preguntas que parecen... Eu non sei por que estuve falando baixo eu, pero bueno, da igual. Por solidaridade. Pode parecer preguntas estúpidas, e son realmente preguntas estúpidas, pero teñen unha base psicolóxica detrás que me he inventado yo. E a Universidade de Malpica, por exemplo, que de Finisterra tamén, que contratei uns estudios. Tedes que cenar, vale? Igual agora mesmo, hoxe, por exemplo, vides de ensaiar, igual non cenáchedes. Eso falta aí. Tedes dúas opcións para cenar. A primeira opción é cenar uns cereais con leite, que tes na casa. Calquera tipo de cereal, calquera tipo de leite. Pode ser leite sen lactosa, con lactosa, vegetariana, ou que sexa, da igual. Calquera tipo de leite e calquera tipo de cereal. Ou a outra opción que tedes é ir a un restaurante, a un bar, a un lugar onde van facer a vosa comida favorita. Que pasa? Tedes que ir e volver baixo unha chuvia torrencial e ese restaurante en cuestión ten unhas condicións higiénicas un pouco cuestionables. Andan cucarachas polo chan, as ratas se meten nas sopas, entón, bueno, vai facer a vosa comida favorita, pero así daquela maneira. Que preferides? Cereales con leite ou a comida favorita? Yo diría comida favorita. Si me tengo que comer un kebab en un antro... Claro, si un kebab... Eu antes das cucarachas diría tamén a comida favorita. E aínda con cucarachas, é que, a ver, o plan habitual en Compostela cando salimos de ensaiar tamén é chuvia torrencial Claro, é que neste... e bar clandestino, pero... Eu cereales con leite. Si, eu tamén. Claramente. E as que decides cereales con leite, que vai antes? A leite ou os cereales? Os cereales, sí. Que? Hombre, se me salpicado. Cucarachas? O sea, Vale. non te me pares así conmigo. Vale, hostia. Precision. Un dúo. Vale. No, a cousa vai potente. Outro exemplo. Tedes que estades aí ás 4, despois de ensaiar, o que sei, ahora mismo, por exemplo, pedes unhas pizzas, comes unhas pizzas, e vos ides aí de concerto, non? De noite santiaguesa e volvedes de madrugada ou a primeira da mañán, sen facer ruido para que os veciños non se molesten, pero volvedes, o que sei, despois igual de tomar unhas bebidas espirituosas, destas con xeo que provocan, bueno, que se el suelo se move un pouco e tal. Sobrou pizza da noite desa que tomáchedes. Primeira pregunta, contemplades que esa pizza que sobrou sexa a vosa comida cando chegades a esas horas intempestivas? Sí. Pareceme raro contemplar que non. Vale, e como a comedes? Fría ou quente? Quente. Como que? La Coca-Cola. Eu como quente. Non, unha pizza. Vale. Pediches unha pizza, marchamos de concerto, sales de festa. A ver, a mí é que, E se comes a pizza fría ou quente? a non ser que teña moito calor, Fría. quente. E como quentas esa pizza? No microondas. No micro. Ai, no. No. Con chupito de agua? Sin chupito de Contadme agua. se queredes. Nunca viste ese Depende. truco este de meter un... É que a vez que eu intentei non funcionou. Que truco? Un Bueno, pouquiño de auga. non sei se é verídico, porque con pizza fría, pero meter un chupito de auga no microondas, bueno,
non só con pizza, entendo que será tamén con máis comidas. Non sei cal é o fenómeno polo cal pasa isto, pero como que a comida queda máis No. menos cantón, non? No, Polo vapor, non? non funciona. Non sei, por eso comería. Non funciona. Eu fixen eso, contoumo o Iago Blanco, o produtor de Rapans, Capital Los Coffee, J. Pérez e moitísimos proxectos máis, contoume que el poñía un vaso con auga e a pizza e que quedaba riquísima. Unha noite que se ve que o xeo tiña moito máis poder do que eu pensaba e dixen, por que non? Vamos a metela no microondas, que este me dixo que valía. No. O sea, eso estaba máis chicloso incluso que... No. Eu recordaba telo probado, non recordaba se probara ou non, pero non. Vale. Última pregunta. Tortilla de patacas, con ou sin cebola? Ou vale vos indistintamente? Sin cebola. Con cebola está asqueroso. Eu non digo nada mucho. Está Eu asqueroso. son team con cebola, pero podo comela sen problema. A ver, Agora é sen ovo tamén, entón, bueno, muy faría picadita, garbanzos. pues, si está muy picadita, pues no pasa nada. O sea, ti aceptas cebola? Si está muy picadita, pues no. Eu, ambas pouco feita. Aí va a segunda parte da pregunta. Paso. Estilo Betanzos ou mazacote ou punto intermedio? Estilo Betanzos. Betanzos ou intermedio, mazacote non. No, Podo mazacote comela, non. pero... Eu entre intermedio e mazacote, pero no medio dai. Vou facer un cuarto da escala. Podes ir, por A ver, eu non podo comer a tortilla pouco feita, fariña de garbanzo. Psicópata. Boa, é que realmente teñemos que dicir que agora mismo os resultados son difíciles porque metichedes polo medio moitos condicionantes que non contaba, porque claro, primeiro está o último, Paula, que xa non hai ovo, entón claro, pouco feito é difícil. E na primeira pregunta non contaba con que, claro, estades en Santiago e claro, ao final que va centro de comida roñoso para vos é máis normal, claro. Es nuestro día a día. Claro, é como estades máis habituados que outra xente e que, oye, que un kebab ás 4 da mañán no peor sitio posible, eso entra que é unha maravilla. Pero claro, máis alá deso, é certo que nesa primeira pregunta hai dous casos de psicopatía, porque uns cereais con leite son o máis, por riba de todo. Os cereais con leite son magníficos. Sí, claro, grazas. Claro. Está en plan, Claro, sí, as dúas de diante sodes pouco psicópatas, pero tamén é unha cousa que é importante cuidar. Non celebréis tanto tampouco. Porque primeiro vai a leite e despois van os cereales. Eso non ten ningún sentido. Eso non ten ningún sentido, porque é o que diste que te salpicas cando botas os cereales, ti botas fora. Pero se botas os cereales con cuidado non salpica. Hai que facelo con cuidado, con calma. Bota menos leite. Claro, botas pouca leite e botas os cereales. E os cereales Porque, ademais, é que a mí non hai cousa que me dé máis noxo que queden os cereales blandurrios. O sea, hai un tempo determinado para soltar o cereal e comelo, por eso hai que ir aos poucos. Mira, demasiado cálculo. Eu para eso non tengo. Xa está, punto. Barroños. La seguinte pregunta, hai 3 personas que non son psicópatas e hai unha que, vamos, o sea, é a psicópata do grupo absoluto, porque quentar a pizza, no. O sea, nin con trucos nin sin trucos. A pizza se sobrou, se come fría. Non hai máis, non hai opción ninguna. E depois, claro, chegamos á última pregunta, no cal 3 personas deron as súas respostas, totalmente válidas, non hai problema ningún, con sin cebola, bueno, algunha non me gusta con cebola, pero non pasa nada, se acepta. E claro, chega Paula que sí, hai unhas condicións, hai unhas circunstancias de por qué, pero de repente di que a tortilla ten que estar feita. Vale, que é entendible, pero non. No, pero iso xa me pasaba antes, o sea, eu respondín respecto a miña dieta antes de ser vegana. Vale, entonces merezo consecuencias desa resposta. O sea, entonces eres a psicópata do grupo. Sí. Vale. Por eso teñeme atrás, para non contagiar. Oye, perdona, non é culpa delas, ti decidiches ser batería, así que non lle botes a culpa a elas. Xa me estaba oyendo. Va a ser psicópata agora por culpa nosa. Claro, es que me tienen atrás, te tienen atrás porque ti decidiches ser batería. No, eu decidín estar atrás, é como a resguardo, o sea, que a xente se resguarde de min, eu des esta barreira. Sei peligroso. Puedo haceros daño.
Rapazas, mil gracias por esta conversa, mil gracias por este, bueno, casi hora e media ao final de charla, de coñecer un poquinho os vosos comezos, de como estades, de como vedes a música, como vedes un pouco todo, que xa dicía ao principio, me gusta que viñades proxectos que estades dando máis os primeiros pasos, non? Me gusta cando veñen outros proxectos que levan moito tempo, mola moito, pero me gusta escoitar proxectos novos e que agora, como a vos, que tedes moitas cousas claras, que tedes xa moitas cousas de queremos cara aquí, igual falamos dentro de 2 meses, vedes as cousas de forma distinta ou aprendedes cousas novas que queredes aplicar ou demais, pero tedes as cousas bastante claras e a min eso sí que, máis alá de como fagades, máis alá de tal, gústame que teñades as cousas, bueno, de saber cara onde queredes ir ou como queredes enfocar as cousas. Grazas. Bueno, pues moitas gracias. Pois gracias a ti, claro, sí, Foi foi un moi placer, guai. a verdad. Sempre digo final. Unha onda. Sempre digo final, van 37 programas esta tempada, en total son 237 conversas publicadas desde que empecé a facer isto. Creo que salvo 2 ou 3 veces sempre dixen isto ao final. Están as vosas redes na descripción. Que é algo que debería dicir ao principio, debería dicir a xente, mirad as redes, mirad as plataformas. Sempre digo ao final, que como ao principio hai que dicilo que é mellor, pero bueno, van a estar as vosas redes, van a estar as plataformas digitais tamén para que a xente escoite eses dos temas, para que estén atentos a próximos concertos e dende xa, esta é a vosa casa cando haxa nova música ou simplemente dentro dos meses que queramos volver a falar, máis temprano para que os veciños non teñan problemas, pero esta é a vosa casa para o que queirades e no que eu se poda aportar dende aquí, tedes a miña casa aberta. Pois moitas grazas. Gracias. E no que respecta a xente que puido estar vendo isto, agora mesmo que estamos grabando isto, non sei o que vai a vir despois desta conversa, pero hai moitas conversas publicadas antes, como sempre estou dicindo agora, se alguén me coñeceu gracias a vos, que vai a ver as conversas, pero non ten por que escoitar todas as conversas, son moitísimas horas de charla, é moi difícil velas todas, hai miles de horas aí, simplemente non fai falta que as vexan, que entren, que vexan o radar con X proxecto, que vayan a escoitar esa música, que vayan a descubrir os artistas que pasaron por aquí, hai moitos artistas, hai moitos proxectos moi interesantes e invito simplemente a que fagan eso, e como sempre digo tamén xa para despedirnos, con comida e con bebida creo que se pode vivir, verdad, rapazas? Temos nutrientes, dunha forma ou outra o corpo ten nutrientes, pero se falta música o corpo se sinte raro, así que xente, Non vale a pena. vémonos na próxima conversa, pero sobre todo, vémonos onde haxa música en directo e se esa música en directo é joder. Cuidado. Joder, mira que é fácil dicir o nome. Joder. Non é tanto. Trabalentas. Si esa música é a de Lisca daqui, mellor que mellor. Vémonos, xente, ata a próxima. Chao, chao. Chao.